Este concerto breve do Funducense preludio do que mañá imos ofrecer na Catedral de Lugo no altar do Bon Xesús ás 6 da tarde e o que todos estades invitados. Precisamente en programas deste concerto de mañá hai nos dun expositor que está ali ao final da igrexa. E agora vais a preparar xa a banda principal de Lugo para ofrecer a segunda parte deste concerto, pero como inicio tamén vamos a interpretar conjuntamente Orfeón e banda esa paisoliña tradicional sin a que nada sería igual no Nadal destes tempos que nos coñecemos. E é un recurso dun greco rural de Centro Europa que non sabendo que ofrecer os seus parroquianos nunha noite tan especial inventou, creou unha música a que titulou Noite de Paz, Noche de Paz. Ese gran milagro musical que todos os anos de novo florece e que vai ser aquí a continuación para entroncar o concerto breve do Funducense con a continuación o da banda